Pontevedra asegura que o abastecemento está garantido. O Concello lanzou hoxe un chamamento á tranquilidade despois de que onte se activara a prealerta pola seca no río Lérez. Unha decisión que, segundo explicou hoxe o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, foi tomada por prudencia. Que tal? Moi boa noite. De seguido ampliamos esta e outras informacións antes titulares. Nova protesta en Rianxo polos recortes de educación. Esta vez foi a AMPA do Colexio Castelao que reclama o cumprimento das ratios nas aulas e máis profesorado pro centro. A Xunta de Galicia humanizará a estrada PO 308 á altura da Barca no Concello de Poio. Segundo o presidente Alfonso Rueda, a intención é comezar os traballos o vindeiro ano. A Xunta saca a licitación ás obras de humanización da travesía da estrada AC305 en Palmeira. A Xunta investirá no proxecto deseñado pola Fundación Ría preto dos 3 millóns de euros. Do 13 ao 16 de setembro, a Pobra vivirá as festas na honra do Divino Nazareno. Ademais da procesión das mortallas que atrae cada ano a miles de visitantes, o programa inclúe un espectáculo de drons e fogos de artificio. O vindeiro 8 de setembro Meaño acollerá unha nova edición da súa carreira popular. A cita cumpre a súa 38ª edición e contará cun padriño e participante de luxo, Iván Raña. Estamos nas novas do día, comezamos. Novo accidente laboral en Barbanza. Esta vez producíase no polígono industrial de Espiñeira en Boiro nunha nave da empresa Rotogal, pertencente ao grupo Iota Chicolino. No suceso resultaron feridos 3 traballadores, un dos cales tivo que ser trasladado en helicóptero ao clínico de Santiago. Por causas que están a ser investigadas, produciuse unha explosión no interior dunha das naves da firma, nun depósito onde se mesturaban distintas substancias para a formación de poliuretano. Ademais dos bombeiros do Parque Comarcal de Boiro e o 061, no operativo tamén participou Policía Local e Garda Civil de Boiro. A activación da prealerta pola seca no río Lérez é unha medida tomada por prudencia. Así o explicou hoxe o presidente da Xunta de Galicia. Segundo Alfonso Rueda, os técnicos tomaron a decisión pensando no que podería suceder se setembro e outubro foran meses secos. Dende o Concello pola súa banda afirman que o abastecemento está asegurado. Actualmente o encoro do Pontillón atópase o 95% da súa capacidade e o caudal do Lérez é semellante ao que levaba o río o ano pasado nestas datas. Dende onte o río Lérez atópase en estado de prealerta por escaseza moderada de auga. A decisión foi tomada pola Oficina Técnica da Seca como unha medida baseada na prudencia. Lóxicamente, sí, hai que plantexarse algún tipo de actuación, saberemos, para que isto que, insisto, non pasa noutras concas, aquí sempre hai que tomar este tipo de medidas, por lo tanto, iremos vendo. Pero o que quero decir agora mesmo é que non ten que haber preocupación, pero lóxicamente este anuncio que é moi inicial é simplemente baseado na prudencia. Para chegar a esta decisión, os técnicos avaliaron varios factores: o descenso do caudal circulante no río rexistrado dende mediados de xullo, o aumento da poboación estacional nos municipios que se abastecen do Lérez e as previsións meteorolóxicas que apuntan a que setembro será un mes máis ben seco. O anuncio que fixo onte Augas de Galicia é un anuncio baseado na prudencia, pensando que poidera ser, é certo que todavía é moi cedo para sabelo, que os meses de setembro e outubro pois non foran chuviosos ou houbera unha seca pois máis prolongada do normal ou máis días sin chuvia, pois entonces hai que tomar medidas agora, non cando o problema está en riba da mesa, pero simplemente un criterio de prudencia. Tranquilidade pediu tamén esta mañá o alcalde de Pontevedra. Miguel Anxo Fernández Lores afirmou que o abastecemento está asegurado. Iso sí, hoxe a Xunta de Goberno Local acordou unha batería de recomendacións para a cidadanía e empresas para reducir e racionalizar o consumo de auga. Decir que o abastecemento está asegurado porque temos un sistema moi robusto
e tamén cun nivel de perdas mínimo, non? Que é algo xa conocido. Doutra banda, Lores sinalou que a día de hoxe o Pontillón está ao 95% da súa capacidade como reserva de auga. En canto ao caudal do Lérez, apuntou que é similar ao que levaba o río o ano pasado por estas datas. Seguen as protestas en Rianxo contra a educación pola falla de profesorado. A AMPA do Colexio Castelao convocou a última hora da tarde de onte unha pandereitada para reclamar que se cumpran as ratios por aula e se dote de 4 docentes máis ao centro. Ante a falla de resposta por parte da Consellería, xa presentaron tamén unha queixa por esta situación ante a Valedora do Pobo. Para que se lles escoite, facendo soar pandeiretas, tambores e outros instrumentos, a comunidade educativa do Colexio Castelao concentrouse a última hora da tarde de onte no patio do centro educativo, nunha nova xornada de protesta. Reclaman o cumprimento das ratios nas aulas e que se cubra a praza dun especialista en pedagogía terapéutica, que está en comisión de servizos. Non podemos nin queremos aceptar que haxa no noso centro aulas con 26 alumnas ou alumnas ou máis. O curso pasado forzaron unha matriculación en setembro de forma puntual e excepcional, coa promesa de que no vindeiro curso dita situación íase subsanar. Agora resulta que non só non se corrixeu dita situación, senón que se pretende facer o mesmo tanto en terceiro como en cuarto, obviando claramente as necesidades do alumnado destes dous cursos. Ademais, tampouco teñen en conta a inclusión educativa e vulneran os dereitos dos alumnos con necesidades específicas de apoio educativo, xa que tampouco se dignan a cubrir a praza dun especialista de pedagogía terapéutica que está en comisión de servicios. Tamén piden 4 mestres máis, 2 titores, un especialista en pedagogía terapéutica e outro de inglés, para cubrir o incremento de horas nesta materia. Necesitamos 4 mestres máis, 2 titores, unha mestra de pedagogía terapéutica e unha mestra especialista de inglés para cubrir o incremento de horas desta materia. Ante as reiteradas fallas de resposta por parte da Consellería ás súas reclamacións, decidiron presentar tamén unha queixa á Valedora do Pobo. Xa que a Consellería parece non ter claros criterios, nin ten en conta as necesidades do noso alumnado, nin responde aos correos enviados o 31 de xullo por esta AMPA, tanto a inspectora da zona como a Dirección Xeral de Recursos Humanos, este luns, día 26 de agosto, presentouse unha queixa ante a Valedora do Pobo de Galicia, María Dolores Fernández Galiño, para que medien esta situación. O que si teñen claro é que continuarán facendo ruído na súa loita ata conseguir o que consideran de xustiza e que lle corresponde. A Xunta de Galicia humanizará a estrada PO 308 á altura da Barca, no concello de Poio. Trátase dunha actuación moi agardada e demandada pola cidadanía. A intención da Xunta é, segundo asegurou o presidente Alfonso Rueda, comezar os traballos o vindeiro ano. A Xunta de Galicia ten en previsión a humanización da PO 308 á altura da Barca, no concello de Poio. Trátase dunha actuación moi demandada pola cidadanía, que en continuas ocasións denunciou a perigosidade e a densidade de tráfico que soporta este vial. Creo que é unha actuación importante, primeiro porque entronca co que xa se ven facendo dende outras partes do concello, e despois porque é unha zona moi poboada. Estamos falando de casi 10.000 veciños que se van ver directamente beneficiados por algo que cada vez se demanda máis, que é seguridade viaria e a posibilidade de desplazarse a pé ou polos sistemas de locomoción que cada vez se usan máis e que necesitan este tipo de vías, este tipo de sendas para poder facelo. Este proxecto podería incluirse nos orzamentos pro vindeiro ano, o que permitiría licitar a obra no primeiro trimestre e que comece a executarse ao longo do 2025. Hai un proxecto que está prácticamente redactado, que o Concello lle entregará á Xunta de Galicia e se se entrega a tempo, que según me di o alcalde vai ser así, imos intentar introducilo nos orzamentos que a Xunta de Galicia xa está elaborando e vai ter aprobados como todos os anos. Para eso sirve ter orzamentos, esa diferencia entre facelos ou non facelos. A Xunta de Galicia os falle, por lo tanto, ese tipo de investimentos se poden introducir. Rueda fixo este anuncio durante a inauguración das obras de humanización do Porto de Raxó. A intervención contou cun orzamento de algo máis d'1 millón de euros, dos que a Xunta chegou ao 70% e o Concello o 30% restante. Falamos dunha transformación tan importante nun sitio con tanta sensibilidade
e, sobre todo, unha actuación que vai a mellorar o que é a calidade de vida dos veciños e das veciñas, dos visitantes, dos turistas e de todas aquelas persoas que, en este caso, se achegan ao noso concello. Creo que todos temos claro que esta actuación mellorou a calidade de vida, que transformou Raxó, pero algo moi importante, o transformou sin perder a súa esencia de pobo e vila mariñeira. Facer cousas que ainda non estaban feitas, e ese convenio é para iso, e despois, efectivamente, toda a mobilidade peonil que se chama agora, toda esa posibilidade de cambiar travesías perigosas por aceras transitables donde os veciños poidan ir con tranquilidade, só hai que facelo. Segundo o presidente autonómico, estas actuacións favorecen a chegada dun turismo de maior calidade. Saen a licitación as obras de humanización da travesía da estrada a C305, o seu paso pola parroquia ribeirense de Palmeira. A Xunta investirá nesta actuación preto dos 3 millóns de euros. O proxecto deseñado pola Fundación Ría pretende ser a semente de outras actuacións semellantes a desenvolver noutros puntos desta estrada. A conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, María Martínez Allegue, acompañada do presidente da Fundación Ría, o arquitecto británico David Chipperfield, foi a encargada de dar a coñecer a licitación desta actuación, que ten como principal finalidade a humanización dun tramo de algo máis dun quilómetro da estrada C305, o seu paso pola parroquia ribeirense de Palmeira. O proxecto en cuestión, deseñado pola Fundación Ría, conta cun orzamento de preto dos 3 millóns de euros e, segundo indicou a propia conselleira, pretende ser a semente de outras actuacións semellantes a desenvolver tamén noutros puntos desta estrada que vertebra a comarca do Barbanza. Damos agora un chanzo máis con este inicio desta licitación, deste proxecto que parte da man da Fundación Ría e do seu prestixioso arquitecto David Chipperfield, que supuxo un impulso para que a Xunta de Galicia pudise a contribuir para esta actuación. É certo que gustaríamos, como ben apuntou o director xeral, que pudésese completar esta actuación nesta C305 no Concello de Boiro, no Concello da Pobra e continuar no Concello de Ribeira con eses fondos que foron solicitados ao Estado e que contamos que a partir de agora se xa visto de outro modo, unha vez se xa rematada esta actuación, que sirva de exemplo para esa futura financiación tan necesaria para acadar estas actuacións. A nuestro modo de ver, supondrá una perfecta armonía entre el tráfico rodado y los peatones y los vecinos que transiten por esta calle. Desde el Concello de Ribeira, desde el equipo de gobierno, decir que vamos a colaborar y apoyar en cualquier mejora que incida en la calidad de vida de nuestros vecinos y vecinas. Dende a Fundación Ría agradeceron a aposta da Xunta no proxecto, que busca recuperar a identidade urbana da travesía, creando un espazo máis humano e máis seguro para os peóns. Gustaríame de novo agradecerlle á ministra, a conselleira que apoie este proxecto, que dende a Fundación Ría levamos debatindo desde fai 4 anos agora. A planificación e o control do tráfico afecta a calidade do lugar no que vivimos, a calidade dos establecementos de xente e tamén o territorio, si mesmo. As empresas interesadas en facerse cargo da obra poden presentar xa as súas ofertas na plataforma de contratos públicos de Galicia. O prazo para facelo remata o 24 de setembro. As previsións da Xunta pasan por poder axudicar os traballos xa antes do remate deste ano, para poder inicialos no primeiro trimestre de 2025. A Deputación de Pontevedra concederá á cooperativa Orsal unha subvención de 29.000 euros para levar adiante un dos seus proxectos de innovación. Así lle lo comunicou o presidente provincial Luis López á directiva da empresa na visita que realizou hoxe ás súas instalacións. A achega concédese no marco dunha liña de axudas para as cooperativas agrogandeiras dotada cun total de 250.000 euros. Este ano houbo 14 solicitantes, entre eles Orsal. Que mañán na Xunta de Goberno que terá lugar na Deputación vamos a aprobar as axudas ás cooperativas agrogandeiras onde Orsal vai a recibir 29.000 euros para facer fronte ao pago do proxecto que solicitaron, que é de etiquetaxe e pesaxe, e iso, lóxicamente, lle vai a reportar un plus en canto a nivel de competitividade e ese paso que van a dar de cara a buscar a excelencia na innovación. É para axudar a unha línea de envasado que xa temos, é máis para axudar a pesar.
mellorar unhas máquinas que xa temos para mellorar a produción, que vaya todo mellor etiquetado, mellor pesado e todo. Facemos unha pausa para a publicidade e voltamos de contado. O Concello de Boiro avanza na digitalización do seu arquivo municipal grazas a unha subvención de 7.000 euros que vende a recibir da Consellería de Cultura. Esta chega permitirá a xestión digital de parte dos fondos como punto de partida dun proxecto que pretende crear un sistema informático pro control e recuperación da documentación. Así, ademais de mellorar a efectividade na xestión institucional, favorecerá o acceso á información non só por parte da Administración, senón tamén de toda a cidadanía. Nesta primeira fase traballarase na digitalización de libros de actas de plenos comprendidos entre 1877 e 1983. Uns 40 rapaces do campamento xuvenil Virxe do Loreto en Porto do Son participaron esta mañá na segunda xornada de sensibilización ambiental do proxecto Amiríos que desenvolve a Asociación Amicos. Acompañados polo director xeral de Augas de Galicia, Roi Fernández, participaron en varios xogos adaptados a través dos que puideron coñecer as características e os estados do ciclo da auga, así como a biodiversidade que habita os ríos galegos. O obxectivo principal deste programa é concienciar e sensibilizar a sociedade sobre as boas prácticas que contribúen a potenciar o valor ambiental dos ríos, así como a importancia de conservar os ecosistemas fluviais. Do 13 ao 16 de setembro a Pobra vivirá unha das súas festas máis especiais na honra do Divino Nazareno. Ademais da procesión das mortallas que atrae cada ano a milleiros de visitantes, o programa inclúe un espectáculo de drons e fogos de artificio. O Concello da Pobra e a Comisión de Festas colaboran na organización do Nazareno, unha das festas máis arraigadas e con máis sona en toda a comarca. Os actos relixiosos terán como principal expoñente a procesión das mortallas, que sairá o domingo 15 ás 10:30 da mañá da Igrexa de Santiago do Deán. O día central é o domingo que o colle precisamente a Comisión de Festas. Penso, ademais, que é unha boa decisión que sean eles os que corren con ese día que o día central das festas bueno, a procesión do Nazareno pois evidentemente é o acto máis importante de todas as festas. En paralelo ao fervor relixioso, a vila pobrense vivirá 4 días de celebracións coa música como protagonista. Aos concertos de Human e Javi Maneiro engádese un tributo a Michael Jackson, así como as actuacións das principais orquestras de Galicia. Vamos a ter a Olympus, a París de Noia, bueno, a Trébol, Lao Cabán, o sea, as orquestas sí que teñen un peso moi importante, non? Pero tamén queríamos darlle ese enfoque pois máis local, contando con Human e con Maneiro. Maneiro vai a tocar na Pobra, ten moitas ganas, e bueno, era tamén unha cita que tiña pendente, non? Unha das principais novidades deste ano será o espectáculo combinado de drons e fogos de artificio que alumeará o ceo a noite do luns 16 para pechar as celebracións. Os fogos, para min, vai ser unha gran sorpresa este ano. Me parece que iso vai ser o toque final que esperábamos. Como di Patricia, estes fogos, drons, hainos que ver de frente, porque por detrás non se ven. Entonces é conveniente estar no paseo dos Arenales. De calquer punto do paseo se van a ver, porque van a estar de frente ao paseo, non van a estar de frente aos edificios, de frente ao paseo. Dada a elevada afluencia de visitantes que atraen estas festas, a próxima semana convocarase unha xunta local de seguridade para coordinar o dispositivo.
O Auditorio Bello de Ribeira acolle esta mañá o Festival de Clausura dos Campamentos de Conciliación que se desenvolveron durante todo o verán. Os cativos organizados por grupos de idade ofreceron diversas actuacións de baile tras semanas ensaiando as coreografías que fixeron as delicias do numeroso público, integrado principalmente por familiares destes pequenos artistas. O remate das actuacións tivo lugar a entrega de diplomas e lambetadas a todos os participantes da man da concelleira Tania Redondo. Tras este festival, mañá terá lugar unha gran festa de despedida nas instalacións do colexio O Grupo, con hinchables e festa da escuma. O vindeiro 8 de setembro Meaño acollera unha nova edición da súa carreira popular. A cita cumpre a súa 38ª edición e contará cun padriño e participante de luxo, Iván Raña. Animar a todo o mundo a que se anote esta carreira, ten moito potencial, hai un número considerable de personas que se anotan cada ano. Teño aquí a chuleta e me dicen que Alice Finot, que ganou o ano pasado, quedou a cuarta nos Xogos Olímpicos de Francia, sei como dice, para que comprobedes o nivel que ten esta prova. Os que participan, pois desexarlle moita suerte e os demais animalos a que se presente. Levo anos escoitando que o que estaban falando fai un anaco, que daban o teu peso en viño porque ganaba a carreira, entón era unha cousa como que, non sei, ten esa historia detrás que dan ganas de correla. Eu aquí corrí varias veces, corrí en ciclismo sobre todo, que acórdome que era durísima a carreira, e creo que esta carreira de atletismo tamén é bastante dura. Tamén estarán na liña de saída o atleta meañés Roberto Trigo e as deportistas Zoe Cardén e Sandra Falcón. Esta carreira popular Concello de Meaño conta con 3 percorridos, un de 1070 metros pros nenos nados entre o 2017 e o 2019, outro de 1600 pros que naceron entre o 2011 e o 2016 e a proba para as demais idades, cun circuito de 6.330 metros. A inscripción é gratuita e permanecerá aberta ata o 5 de setembro a través da web www.championshipnorte.com. Este domingo 1 de setembro Pontevedra acollerá a 6ª edición da concentración de vehículos clásicos e antigos de Pontevedra. O epicentro será a Praza de España, que acollerá unha exposición destes coches. Este ano participarán case 70 vehículos, os máis antigos do ano 1945. Tamén hai confirmadas máis dun 100 de persoas para participar no posterior xantar de confraternidade. A programación complétase cunha visita guiada á Illa de Tambo pros participantes. Eu creo que esta colaboración é moi positiva porque permite de algún xeito visibilizar o traballo que fai esta asociación e todas as persoas que están asociadas, non, de conservar, de manter, non solamente por unha cuestión, supoño que de gusto persoal, senón para manter, como dicía, viva pois un anaquiño da nosa historia recente. Temos todo cuberto, xa tuvemos que cortar, xa tiñamos o plazo hasta o luns e tuvemos que cortar xa o domingo porque se nos pasaban o número de participantes. Entonces, bueno, temos aproximadamente 67 coches contando con 6 camións, con 4 camións e 2 autobuses da empresa Cuña. Ata aquí chegou a edición deste xoves das Novas do Día. Quedan con toda a información do sector vitivinícola no programa Orixe e Calidade. A actualidade volve mañá Canal Rías Baixas a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.